Pero está porque potestade da, da Asamblea... Pero... Comezou o traballo para a posta en marcha do GDR-5, a nova proposta que suprirá o que fora o GDR-7. O edificio multiusor de Chantada colleu xa varias asembleas como a celebrada onte pola tarde-noite da Asociación Miñoulla que xestionou o Fondo Líder 2007-2013 e que será a base para a nova quenda. A Asociación Miño Ulla é así candidata a adquirir a condición de Grupo de Desenvolvemento Rural para o Líder Galicia 2014-2020. Temos que pensar que a 31 de dezembro do ano pasado rematou o plazo de execución deste, desta asociación, do programa Líder 713, e co cual, as, desde a xerencia, que pensamos que formos datos moi positivos porque logramos facadar unhos orzamentos moi importantes con queremos E invertir sobre 4 millóns de euros, concretamente 7 millóns, perdón, 3 millóns 700 e pico mil euros, tamén acabamos 9 millóns de inversión de inversión pública, co cual pensamos que son os datos moi positivos porque se acabaron os objetivos que se plantearan no seu momento cando se creou esta asociación pasado mes de marzo, concretamente foi publicado o día 2 de, marzo, convócase o novo período, o período 14-20. Eso quer decir que temos por diante sete anos de traballo, co cual, para conquerir fondos, temos que elaborar unha estrategia. Esta estrategia é un documento de traballo no cual vai de abaixo hacia arriba, temos que convocar a todos os concellos, convocar a asociacións, convocar a as entes sociales para que eles nos digan cales son as necesidades do territorio. En base a estas demandas e a estas necesidades, elaboraremos un plan estratégico. Este plan estratégico irá dotado de fondos que nos pediremos á Administración Autonómica. Neste caso, en base ao traballo que facamos, as demandas internas e en base a como vai ese tipo de ese traballo que nos presentamos, a Neste caso, a Consellería de Medio Rural dotarános de fondos para o seguinte período, para o 14-20. Agora queda por diante un traballo complexo, serio e de moita responsabilidade. Un traballo, como dixe de a arriba. Temos que falar con todos os asentes sociales, desde os concellos, eh, empresarios, cooperativas sindicatos, eh, a xente, calquer tipo de xente social ten que dar a súa opinión, ten que participar en base a ese traballo, a ese documento que elaboremos, a Consellería de Medio Rural vai nos consignar os fondos. O ámbito territorial do novo GDR será máis amplo, xa que incorpora os concellos de Paradela ou Páramo e Sarria, que se suman os que conformaban o grupo Miño Ulla, Chantada, Taboada, Carballedo, Antas, Palas, Monterroso e Portomarín. A poboación integrada neste ámbito territorial é de 42.166 habitantes repartidos de xito desigual nunha superficie de 1.376 km2. Esperemos que a dotación de fondos sea importante. Temos que pensar que no anterior período repartíamos entre todos os grupos 156 millóns de euros. Neste período vamos repartir 96 millóns de euros tamén temos que pensar que os GAC, que son aqueles grupos de acción GAC quer decir Grupo de Acción Costeira son os grupos que están pola costa tamén teñen fondos pero de outro instrumento financiero como é o IFOP Instituto de Financiamento Pesqueiro co cual eles tamén van a estar un pouco retraídos de fondos e pensamos, e a nosa intención é esa esperemos que a Consellería así o entenda que veñan máis fondos hacia o interior de Galicia que hacia a, a costa Polo momento, as liñas están por definir en función do que transmita a sociedade pero tamén á espera de que a Xunta de Galicia estableza o réxime de axudas que definirán as liñas básicas para incentivar a poboación a solicitar axudas para levar a cabo distintos proxectos de dinamización do rural. Hai tres meses para preparar esta candidatura que ten que estar rematada o día 2 de xullo. Entendemos que será un documento sobre 800 ou 1000 páxinas con todos os indicadores sociales, demográficos, económicos do territorio en base a eso, a Consellería emitirá un veredito, un fallo, que pensamos que, según normativa e según as bases publicadas na no DOGA, ten 4 meses para resolver, pero temos entendido que a Consellería vai intentar acelerar ese proceso. Con estes prazos, a día de hoxe, a directiva do GDR calcula que a final de ano xa se poda empezar a traballar na recepción de solicitudes para o novo reparto de fondos. De xeito inmediato, comezarán as charlas en cada un dos municipios. E a partir de aí tamén contactar con todas as aso aso asociacións, con todo o tecido asociativo de cada Concello. Eh, sobre todo, mm, temos que pensar que por normativa, por legislación, hai certos eh, estamentos, certas aso asociacións, certos colectivos que teñen que estar presentes sempre nas reunións, digamos que como mesas sectoriales. Hai os 10 Concellos e a partir de aí hai outras entidades como poden ser asociacións de mulleres, asociacións de mozos, cooperativas agrarias, sindicatos agrarios a mesa do queixo, a mesa do viño, que son dous sectores importantes na, neste territorio, as asociacións ecologistas, as asociacións de empresarios, as asociacións culturais, e tamén as asociacións de veciños, e a outro tipo de asociacións que antes eran de diversidade funcional, e agora que pasaríamos a denominar de acción social. Estos son colectivos que teñen que estar representados na, dentro da asociación, porque a súa opinión é fundamental á hora de elaborar a estrategia. Javier Rodríguez Medela fixo balance do resultado e da experiencia como xerente do anterior GDR, que pode servir de base para poñerse en marcha co novo proxecto. O sector agrario e comercial son os que reciben subvencións do, do GDR, e sendo o feito porque prácticamente esgotamos o fondo dos que disponíamos, se algún expediente se caeu, foi debido ás condicións económicas de, da coyuntura que estábamos vivindo, e non pudo ter financiación privada, ese expedientes caeronse, pero bueno, por lo general estamos moi satisfeitos e contentos eh, consolidáronse casi 400 postos de traballo directamente señaláronse da Zanove é o que existía anteriormente a impresión eh, dos promotores foi superior a 9 millóns de euros co cual vemos que foi moi positiva no territorio a xente está satisfeita e por eso pensamos que con estes datos podemos votar ao novo líder con as garantías para afrontálo de forma satisfactoria.